O proxecto Incendios pode verse no Museo do Gravado de Artes. O seu autor, Miguel Mosquera, presenta con este traballo as consecuencias duns lumes que queimaron o territorio galego nos últimos anos. O Museo do Gravado de Artes conta cunha nova exposición no seu interior. Trátase da obra de Miguel Mosquera, aglutinada baixo o título Proxecto Incendios 2017-2020, un traballo que naceu a raíz das vagas de lume que asolaron Galicia e no que converxen láminas, caixas e versos de diversos autores. Hasta hoxe aproximadamente levamos sobre 213.000 incendios dende o ano 1991. Entón, isto foi un pouco a ver se nos dábamos concienciado do problema que estamos levando todos os anos. Aquí fai pouco, neste ano houve uns incendios moi fortes en Boiro, en Porto do Son. Entón, o traballo consistía en ir a recoller en uns puntos determinados da provincia a cinza, embolsala e despois facer un montaxe cunha caixa no cual intentábamos motivar a xente a referencia de que cos incendios estamos perdendo a nosa historia, estamos perdendo o noso futuro. Dentro do proxecto tamén realizou unha recollida de datos tras a que concluiu a deforestación que está a sufrir o territorio galego ano a ano e que deriva na perda de riqueza ecolóxica. Ainda encima, ora temos un tipo de incendio que é a sexta xeneración, que cada vez son máis difíciles de apagar, e sobre todo iso, chamar a atención do que está sucedendo e a ver se nos podemos motivar, porque o 80% dos incendios están provocados. Tamén se inclúen caixas con mensaxes. Desidia, dor, indiferenza, memoria ou neglixencia son algunhas palabras que ilustran este proxecto. Cada caixa leva un poema distinto de cada poeta e textos. Cada caixa é unha serie, é dicir, pode haber 10 caixas como se fora un grabado, é dicir, a técnica é serigrafía. Entonces, o montaxe, o que vemos extendido aí na mesa, é o mesmo das caixas de abaixo, é dicir, son series continuas do mesmo concepto, pero con conceptos distintos. Cada caixa corresponde a unha localidade onde se estuveron recollendo a cinza, desde a zona de Cualedro, a Serra do Xerés, a zona de Paderne de Allariz, sobre todo a provincia de Ourense, porque, bueno, eu son de Ourense e foi o que me tocou. Esta exposición poderá visitarse ata finais do mes de xaneiro no Museo do Gravado de Artes.